tardes. ¿Por qué decidides ir a pé dende as vosas oficinas que están aquí na Praza do Concello? Bueno, pues isto ten unha doble perspectiva. Por un lado, vendo unha reivindicación o alcalde do Concello de Camariñas por unha situación laboral que non está sendo igual a doutros funcionarios do Concello. Estamos sendo discriminados no noso salario en aproximadamente uns 300 euros con funcionarios da nosa mesma categoría. Entón, ese é o detonante desta situación. Ya. 5 kilómetros temos por diante, non? Metro arriba, metro abaixo. Imos. Levamos os primeiros metros aínda de percorrido. Todo isto todas as mañás, non? Todas. E digo eu, se na metade do camiño ocorre algo, chamamos hai unha emerxencia de calquera tipo, que pasa? Pois bueno, nos atenderíamos telefónicamente a chamada, pondríamos en situación e tendríamos que seguir con o noso camiño hasta coller o coche, porque non hai outra maneira de atendela. Pois temos que continuar cara a Xaviña, a buscar o coche patrulla, imos. Gasolina forrades, agora en zapatos, tamén gastadas máis. Sí, pero tamén miramos polo noso corpo, a nosa saúde. Por fin estamos na meta, con disposición de empezar co traballo. A doita está a dar unha hora, máis ou menos. 50 minutos, aproximadamente. Ese ruido diésel, supoño que é o coche patrulla, non? Que por aí sae. Isto sustento que che decía antes. Como podedes ver, o vehículo do que estamos provistos, con 16 anos, é un exemplo de que non se mira polas policías locais. Con ese coche, si por exemplo, eu que sei, alguén que vende droga e ten un cochazo, que mellor aquí na Costa da Morte pasa, se dá a fuga, que facedes? Non nos quedaría máis remedio que pornos en contacto con outros compañeros de outros concellos. Xa, si te cedes un pouco, xa non é que non alcances a ver que estás arriesgando a tua vida. En pleno marzo. Hola, alcalde, buenos días. Manuel Barinano Alonso, alcalde de Camariñas. Todos lo conocen como Pichurri. Sí, buenos días a todos y bienvenidos a Camariñas. Espero que sea por boas cousas. O coche patrulla non se pode aparcar máis preto da oficina dos policías locais? Ben, porque así non camiñarían tanto. Bueno, pues, camiñar é salud. ¿No? Eso son lo que dicen los médicos, ¿no? O sea, hay que caminar. No. Faino porque los policías están en forma, vamos, entonces. Vamos a ver, los policías hasta ahora, hasta hay 15 días, traían o coches a eles porque venían de fuera. Algunos, otros sí que viven aquí, pero a gran mayoría, son tres, dos viven fuera, sacudían o coche donde estaba, eles aforraban de esa forma gasolina. Pero ahora, para salir en los medios o que sea, bueno, en fin. Estas cousas veñen ao seu posto de traballo e desde aquí van andando hacia a Xaviña, que é onde está. Deixalo así, como está, son traballadores, poden facer o que queiran, a súa libertad de solicitar a subida de sueldo lícita. Eu non penso dicir nada máis. Eu creo que son momentos complicados da vida e entre todos temos que sobrevivir este momento que nos tocou vivir.